que pretendemos é que aquelas rapaces, as rapaces, porque se invirte en educación é fundamental. É fundamental porque, ao fin e ao cabo, estás conseguindo que esa persoa, o día de mañá, poida desenrolar todas as súas capacidades e, ao fin e ao cabo, entre canto máis formados teñamos todos, nunha sociedade na que vamos vivir mellor. Entón, nada, darle as gracias ao colexio, sabe que nos mantedes e cuidamos nós, pero agora estamos, aos servicios sociais, porque levamos moitos anos aquí colaborando con eles. Eu quería agradecer a Fundación Amigos de Galiza que lle paga a entrega deste portátil, esta conexión a internet a un dos nosos alumnos que precisaba axuda para levar a cabo o curso de xeito adecuado. Eu quero agradecer á Fundación Amigos de Galicia por a oportunidade que non só é por o meu fillo que está na ESO, sino que eu teño dous máis no colegio e teño un que está na EFA, entón van a beneficiarse 4 nenos. Entón, nada, pois a posibilidade de que os meus fillos sabrán máis, podan estudiar e que se preparen mellor, vai ser moito mellor. Entón, eu quero agradecer desde o fondo do meu corazón esta oportunidade. Estamos reunidos aquí unha serie de persoas con un objetivo que creemos que é esencial, que dotar de igualdade de oportunidades a xente. Creo que esa finalidade que se persigue idealmente, en este caso se materializa, de que sea un pequeno xesto é moi importante para quen o recibe e sobre todo significa moito para quen intenta que eso se consiga. Por tanto, agradezo especialmente o traballo que desde Servicios Sociais se realiza para poder identificar esas necesidades, o traballo que se fai desde Amigos de Galiza, porque levan, creo que alrededor de 25 ou máis anos xa colaborando co Concello das Neves en distintos ámbitos.